como dixo Martiño, hai un movimento en Galicia que está parándolle os pés a un potente conglomerado político e económico, e David estalle torcendo o pulso a Goliat por agora. Eu sempre digo, cando xente como elas tres pasa por moitos momentos despois de tanto tempo de loita, pois é dicir, de desánimo, de certo desánimo, pois lle digo que podería ser este país e o desenvolvemento eólico se non fora polo inmenso traballo que están a facer, non? Que está impedindo pois, que se instalen parques eólicos sin ninguna garantía ambiental e para que uns poucos sigan facendo e tendo uns beneficios indecentes a costa de todos os nosos recursos, non? Queda en primeiro lugar ao meu reconhecemento, sin que sone a papel de a pelota nin a grandilocuencia, si tamén a miña admiración ás tres e ao movimento en xeral, e o digo convencido e escollendo a palabra admiración porque están facendo un traballo que exixe un esforzo persoal enorme e unha intelixencia enorme tamén, e que están marcando un camiño non só para a defensa deste país, sino tamén para crear unha alternativa, non? Que eu creo que é o camiño que persoas como Aranza, Ana e Neri teñen percorrido, non? Como todo o movimento, de empezar dentro concreto e dentro unha loita defensiva ao xeral, e non só a unha loita defensiva, sino a facer reflexións que posibiliten unha alternativa para outro modelo mellor, máis sustentable, máis pensado para as persoas. Para min, si neste país onde hai unha cuarta maioría absoluta do Partido Popular, onde parece que nada se move, se pode decir que se lle plantou cara a estos que nos queren vender a precio de saldo, foi dende das rúas, dende os colectivos ambientais, veciñais e dende estas plataformas. De aí a miña admiración. Coñezo ben as tres, non é casualidade, ni foi buscado que foran tres mulleres. Tamén hai que salientar que neste movimento que leva a voz cantante, que lidera este movimento, son mayoritariamente mulleres. Están elas tres, que son moi destacadas, coñécenas por todo o país, unhas teñen máis trayectoria que outras, pero xa son persoas recoñecidas por todo o país, pero poderían vir outras tantas mulleres que tamén están liderando isto. Non sei, non quero facer análisis por que son as mulleres as que están poñendo e levando a iniciativa. Seguramente é porque tamén están loitando polas cousas das que tradicionalmente loitan as mulleres, que as cuestións que garantizan a vida saudable ás persoas, que hai que protexer a auga, os recursos alimentarios, etc. Pero a realidade é esa, e témola aquí, non? Están tres mulleres porque, ben, simplemente o obxecto desta mesa, e xa remato, era que cada unha delas expuxera, fixera unha intervención inicial, expoñendo, en principio, cada unha das súas experiencias, de como ven a situación actual do sector. Eu creo que é importante que a xente que vides hoxe aquí, que busquedes información, que seipades cal esta realidade. Fai falta moito traballo para que a cidadanía en xeral seipa de que estamos a falar desta loita, e as súas tamén experiencias son moi valiosas para todos nós, e supoño que tamén, porque van falar do que queiran, non? Tamén un pouco do que demandan de máis xente que se sume e que se organice para esta batalla que é moi dura. Se enfrentan a enemigos con moito poder económico, mediático e político, e por eso cantos máis sexamos mellor. Nada máis. Xa dixo Martiño, en representación de que colectivos viñan. Si vos parece, empezamos pola esquerda, Aranza de Aire Limpo Mariñas Mandeo. Gracias. Vale. Moitas gracias, bons días. Eu son Aranza, son unha veciña da parroquia de Cervenzas, e agradecer primeiro de nada que nos invitedes, porque o que estamos pedindo nesto é voz, porque pasa que é un tema
que nadie quere oír a verdad. Entonces, nós somos a xente que, cada un polas circunstancias, eu, por ser unha veciña que me viñeron petar a porta e atacarme a miña casa, empecé os veciños de ali nunha plataforma, que é a plataforma Aire con as Mariñas Mandeo, é a zona de Betanzos, o Monte do Gato, a zona que rodea a miña casa, o Monte do Gato, porque hai un proxecto con 40 macroeólicos. Eles o dividen en 6, realmente un macro proxecto, e a raíz disso, pues, te empezas a meter en isto e empezas a descubrir. Claro, tamén teño que dicir que eu son a novata de aquí. Eu empecé fai 2 anos, xusto ahora en novembro fai 2 anos que me tocou empezar. Eu traballaba no Concello de Mesía, iba por ali, e vi os carteles de aldeas libres de macroeólicos, e dicía, que mala sorte ten esta xente, non? E entonces ahora me dou conta que a veces cando pedimos que a xente nos axude, un pouco nos pasa a todos, hasta que non se ven e te toca a ti, costa meterse. Pero certo é que foi empezar a meterme e ver, eso, empezas do pouco ou moito, que o teu proxecto, o eólico que está a 800 metros da miña casa, teño 800, outro a 1200, 40 nun radio de 6 km, pero é que despois ves que non é só o Concello de Aranda. Pois eu puxen aquí o territorio galego no punto de mira, é dicir, puxeron a Galicia no punto de mira. Galicia, os territorios rurales. Daste conta que este proxecto que nos estamos facendo de macro renovables, que creo que é moi importante, é dicir, esta imaxe da Catedral de Santiago, 2 metros, é dicir, nos temos que decir e repetir 1000 veces, non temos nada en contra das renovables. Eu non teño gana de volver a alumbrarme cun candil, eu nací na montaña de Ourense, acórdome a estar sin luz, a ter a luz a 120, a ter transformadores. É dicir, non me acordo estar sin luz ninguna, pero sí situacións moi precarias. É dicir, viñan nevadas e botamos unhas semanas sin luz. Entonces, non temos ninguna intención de volver a eso. E sabemos que a solución, tal como se está poñendo todo, van a ser as renovables. Pero qual é o problema que temos aquí? O tamaño, a dimensión. É dicir, é algo que ainda, a día de hoxe, tú intentas imaginar, e estes bichos de 200 metros son 3, 4 veces os que xa hai. E eses que están no alto dos montes, eu creo que é unha das cousas, ainda estes días falando con amigos de Lugo, a xente ainda non entende a dimensión e onde os van a poñer. É dicir, que baixan das montañas os vales e que invaden todo. Van deixar o que é a zona dos aeroportos, a afectación dos aeroportos e zonas próximas ao camiño de Santiago, o originario, porque os outros tamén se pasan bastante polo foro. Pero todo, además, hai un gran proxecto que, además, xa, como a terra non chegaba, tamén xa o pasaron ao mar. Que ainda neste mapa xa estamos do mar da costa de Lugo ou da costa de Coruña, pero que esta mañá nunha que me chegaba un mapa que Andrés, o rapaz que se encarga de facer os mapas, xa está o de Volanteira, na costa de Vigo. É dicir, que isto non para. É por mar, por terra e por todo, e cuanto máis grandes e máis xuntos, mellor. Temos esta campaña que empezaron de aldeas libres de macroeólicos, é moi representativa, pero é que é real. É que eu sigo dicindo, é inimaginable que poden ser estes bichos colocados, e ter un cambio de todo, da paisaxe, e eu creo que hasta ten que ser un cambio do clima. É dicir, eu vivo onde dá volta o aire, é dicir, a Costa do Sal é a zona de transición do interior na provincia da Coruña, do lado da Lama. E poñer estes bichos ali, supoño que ten que, aparte, bueno, da afectación medioambiental. Entonces, en isto vas descubrindo, vas tirando do fío, a nós concretamente ves quen é o teu enemigo. Entonces ves quen son as partes implicadas. A nós os parques ali era Grinalia e Galenergy, que son as empresas que xa nos parecían que eran monstruos. Pero según te vas metendo e vas tirando do fío, os monstruos cada vez son máis grandes. É dicir, ao final, detrás das sucursales de aquí, temos os grandes, acaba sempre nos mismos, Iberdrola, Naturgy, EDP e Enel, EDP e Repsol. E o que ves é que aquí hai por xente como Capital Energy, que o único que queren é coller é dicir, son, de feito, bueno, pues está ahora temolo clave, que é a xente ligada á construcción, que antes invertían en construcción e agora invierten en enerxías renovables, dependendo xa moito de que eles creen... Estos son os principales resultados de la búsqueda. Que os mismos que contaminaron todo queimando carbón, ahora veñen unhas macro renovables que o que teñen é este problema. Tan macros son que teñen unha dependencia tamén tremenda do carbón e o que menos lle importa a esta xente, é dicir, vendo eses nombres que vimos antes, é o lobby eléctrico, o que menos lle importa é o medio ambiente e o que menos lle importa é o
benestar da xente. Vamos son empresas. E agora máis temos que sumar aquí en Galicia máis, que estábamos co lobby eléctrico, pero ahora tamén ven o lobby do transporte. Porque eu creo que é moi importante recalcar, porque aquí non sei pola mañá levamos unha semana que é como de tortura, non? Te venden que todo este para baixar o precio da luz, que todo este para as industrias galegas, e o que vemos é que hubo unha firma fai 15 días do goberno central con Mas, co tema do hidróxeno, que iso é a finalidade de todo isto, e polo que isto é macro. E nos venden a moto que hoxe baixou o precio da luz, agora, ao acabar o telediario da primeira, a vez que dan o tempo, tamén dan a baixada do precio da luz, porque entran as renovables. E non ten absolutamente que ver con isto que están a poñer. Iso é o que xa está posto. É a sorte que temos, por exemplo, Galicia, que xa temos xa cumplimos o objetivo 2030. En cambio, nos veñen dicindo que hai que poñer máis renovables porque temos que seguir baixando o precio da luz aos ciudadanos e é totalmente, quer dizer, é que, de verdade, eu non sei como... estes días é unha sensación de que nin podes ver telediario nin escoitar a radio porque é como un acoso e derribo. Entón, pois eso, ves unha información sesgada totalmente por parte destas empresas que xa empezou cando nos viñeron a visitar. Eu, como veciña, a maiores, son secretaria do Monte Veciñal, cheguei fai 20 anos, eu pois, me criei no rural e quería criar as miñas fillas no rural. Entón, eu traballo con vacas, busquei nesa zona e me instalei ali. E cargas a xente do rural, a maioría xente maior, viñeron rapidamente á miña casa, ai, ti que eres nova, levanos os papeles, secretaria do Monte Común, vale, sin problema, mas pois me ven de cuna, tiña un pai que estaba metido en todos os fregados e cando mamas, pois mamas. Encantada, ca xente de maravilla. Moi ben, hasta que chegou Grinalia pola porta da miña casa, que non chegou Grinalia, chegou a subcontrata de Grinalia. Entonces ves, claro, agora, con perspectiva, daquela, a mí me colaron como a todo o mundo. Por fin nos chegou a lotería dos eólicos, porque o Monte do Gato é un monte moi extenso, nos viñeron a ofrecer 9 eólicos, que contábamos que eran desos 9 que se poñen no alto dos cubios, e dixemos, hai de sobra, 70.000 euros para a parroquia, que maravilla, a veces somos capaces de administraros como xente normal. E non temos jaleos cos veciños. Fomos a uns abogados para facer uns contratos como Dios manda, e no medio de todo isto empezamos a ver que había gato encerrado. Empezamos a ver que os proxectos que nos empezaron a vender en xaneiro, antes da pandemia, en xaneiro de 2020, como que xa eran para 2021, era todo isto, é dicir, non sabía que era un estudio de impacto ambiental, non sabía que era un proxecto grande, que eu son autónoma desde o día 11 de xaneiro de 1999, traballo con vacas, son veterinaria de vacas e nunca me tocou facer un proxecto grande de que os meus gandeiros que fan granxas a día de hoxe teñen que facer estes estudios. Eu non tiña nin idea. Entón, cando viñeron os de Grinalia, non me imaginaba o que había detrás deso, nin que eso salía nunha orden da Xunta, nin que había un estudio de impacto ambiental. Entón, viñeron vendéndonos a moto de que eso estaba xa dado por feito, que había que acelerar todo, encima de a pandemia, paralizouse todo, no mes de febreiro, marzo, en junio volveron que todo era moi apurado, porque no 2021 había que xa ejecutar, e xusto aí, noviembre do 2020, sale en prensa os nosos proxectos a público. E que pasa? Que en vez de 9 eólicos xa empezaban a ser 19. Non, pero isto non é o proxecto que nos viñeron a falar a nos, e foi cando empezamos a tirar o fío, descubrimos que isto se publicaba en Luz Dobras, e que isto é cando realmente te cae encima, é dicir, pero que xa levan tempo, que están empezados a tramitar no 2017, que non eran 9, eran 40, que non eran os de 50 metros que había, que eran de 200, era unha tolería, é dicir, collernos con aqueles estudios de impacto ambiental de 3.000 páxinas, eu só daba as gracias a que botei moitas pestes na miña carreira que nos metían moita palla e me valía para botar noites intentando digerir aquelas 3.000 páxinas que te bloqueaban. Teñamos a sorte que podemos contactar con esta xente que xa estaba e nos iban dando pistas. Pero era un bloqueo total, é dicir, foi... Entonces, claro, dicir, pois teño un problema. Hai unhas empresas que me están atacando e terei unha administración que me defende, será outro actor. Entonces empezas a intentar contactar coa tua administración. Además, 6 proxectos no Concello de Aranga, un concello de 1.200 habitantes, 20 millóns de media cada proxecto. Dices, madre mía, o Concello ten que estar a orden de todo isto. Vou-me a dirixir a eles, explicarles o que pasa e te vas ao Concello. Primeiro non saben nada. Non saben nada aquí, en Aranga, non. Claro, logo, cando empezas a chamar a esta xente, dicen, mira, cualquier proxecto
que está publicado, e que xa fixeron un estudo de impacto ambiental fai 2 anos, os concellos tiveron que dar o que, e tú ibas donde eles e seguían sin saber nada. Entonces, claro, empezamos a hacer un enfrentamento forte con o noso alcalde, e foi que empezamos coa plataforma, e foi cando os veciños nos unimos, e empezou a plataforma, que hoxe é unha asociación, para intentar pelexar contra isto. E é que eu menciono e dou nombres porque o noso concello a día de hoxe só nos recibe telemáticamente. É dicir, se lle sigues tirando do fío, o rechazo é total. É dicir, non... E a disculpa é como vamos a defender os veciños, hai outros como mellor os queren. É información cero e mentiras, bueno, é todo o que vos poidades imaginar. Entonces, claro, que festival, aquí xa temos 2 actores. Unha empresa que vai ao seu negocio e que son gigantes. Unha administración que preparou unhas leyes, as adaptou para que todo cumpla a súa legalidade e que nadie te axuda. E estamos un vecindario que descubres tamén que hai un plan sectorial eólico en Ribateu, co 25% de Galicia está declarado como área de desenvolvemento eólico, que a túa casa está metida aí, pero que nadie te dixo, e que como eso está así, te toca un parque eólico ao lado da túa casa. É dicir, cando levas 20 anos pagando unha hipoteca por unha casa que te costou X, descubres que ou queres vivir dentro dun parque industrial, porque non son parques eólicos, son polígonos industriais, que son unha das cousas que temos que cuidar o vocabulario, porque todos son valles naturales verdes onde fan o hidróxeno, huertas solares, é dicir, todo é moi bonito, pero é que... E os parques non son parques, son poligonais, é dicir, convirten o rural galego nunha gran poligonal, porque o 25% é a provincia da Coruña, é dicir. E agora, bueno, eso é o que é ADE, pero ainda onte, 8 proxectos aprobados fora de ADE, é dicir, todo isto se lle vai sumando. Entón, bueno, pues é un ataque aos territorios, os veciños nos intentamos informar, ves que atacan a cousas básicas como a auga, que forman, isto é, bueno, o tema, o puzzle, esta é a zona que vai desde Guitiriz hasta Ordes, pois van poñendo piezas como un puzzle, e esas piezas se empezan a unir con líneas de alta tensión. Entonces, temos a xente dos mapas, a xente de outras plataformas, porque eu estou xa aquí, quero deixar clarísimo que somos moitos, que é o que nos salva e que é toda unha rede. Estes mapas están feitos pola xente de Monfero, pola xente da Terrachá. Entonces, intentas ti, xa non te vale a tecnología, intentas eu collín un mapa da Coruña, intentas na túa cabeza ordenar o que está pasando. E a miña conclusión a que cheguei é que hai 2 puntos que son Meirama e As Pontes. E aí hai os grandes proxectos de hidróxeno e todo o que nos queda no medio teñen que unir con líneas de arte e teñen que producir para que ese hidróxeno sea verde, teñen que producir con enerxía. Entón, intentas facer eses esquemas, pero nada ten explicación que conste que ao final sí que ten, porque a semana pasada, cando saliu todo o tema de MAS, xa quedou claro para que é esta enerxía, é dicir, é para a exportación, non é, o que decía moi ben Martiño, non é nada para nós, é dicir, eso tamén no mapa anterior é outra das cousas que se ve, é dicir, as liñas unen para aquí, ahora irán para o porto exterior, pero ninguna vai a unha vila de Coruña, de Galicia. De feito, ainda agora están co proxecto de Citroën e fixeron o Plan Nacional Eléctrico de Red Eléctrica Española 21-26 e naide se acordou que a Citroën lle facía falta. A única factoría que xa está traballando non lle puxeron unha liña de alta tensión. En cambio, falan de que lle van a poñer a Altri, que lle van a poñer os neumáticos das Pontes, que sabemos que son as tapadeiras para xustificar todo isto, é dicir, o que se vai a vender para que Galicia sea a produtora do combustible dos barcos que dunha das navieras máis grandes do mundo que transportan pois todos os contenedores, miles de contenedores que hai con produtos, é dicir, que cando hai unha crisis enerxética, a solución, en vez de decir, pois o millón, eu digo, o que conozco máis de cerca, as vacas de Mesía igual non teñen que comer soja da Argentina. Igual temos que abonar o daqui, cultivar máis erva, quitar algún eucalipto e que coman a erva de Mesía, porque se algo ten un concello de Mesía, os que somos da montaña apreciamos moi ben, é que se produce erva, é que están cortando todo o ano. E entonces, bueno, facemos eso. Con todo isto, empezamos coas plataformas, empezamos coas alegacións, empezamos coas nosas tácticas. Entonces, pois, intentamos informar, esa é a gran arma, informar e informar, porque, de verdade, eu que vos pido, todo o que escoitedes de enerxía, buscádelle, pensade neso, é dicir, interesa moito que a xente este desinformada para poder plantexar os seus proxectos. Entón, buscar outra información, están as nosas plataformas,
Están as redes sociales, Petón do Lobo, somos pioneros, teñen moita información de que vai isto, e hai que informar. Nos intentamos poñer patente como afectaba o patrimonio. Vou a pasar, porque outra cousa que nos toca é cousas tan evidentes como petroglifos que aparecen. Estes concretamente están ali no Monte do Gato, levan pasado 4 arqueólogos por ali, siguen sin registrar a día de hoxe. O único que hai é a comunicación dunha veciña, é dicir, as mamas, os castelos están tapados, nos dixeron que non existían, pero isto está a luz do día e non existe. A afectación á red Natura é unha burrada. Nos ali concretamente temos as Brañas do Deo, que é o corazón do parque do Monte do Gato, unhas brañas con turbeiras, que cando venden todo isto para tema do CO2, é dicir que a huella do CO2 resulta que temos a sorte de ter un dos hábitats que é un sumideiro de CO2, nos cargamos, é dicir, é algo que non ten nome. Nos cargamos o sumideiro de CO2, que resulta que temos a sorte que temos filtros naturales de carbón para a auga. É dicir, Betanzos é unha vila que bebe auga filtrada polas turbeiras do Monte do Gato. Pois os eólicos van no medio. É dicir, aquí vedes as estrellas amarillas son as traídas de auga, os puntos de traídas de augas de Galicia. É dicir, non inventei eu. Isto está na Consellería de Infraestructura, é dicir, está sacado do GIS deles, pero nadie se enterou. E abren os montes así, este é o Iribio, que é onde esta xente que está aquí ao meu lado sabe moi ben, é dicir, por eso se cargan as traídas de auga, porque isto é as Brañas do Deo, a reserva da biosfera, dá igual que sea a reserva da biosfera, que sea parque natural, que sean turbeiras, dá igual todo. Nos meten nas casas, é dicir, o que decíamos, é o rural, 85% dos concellos de menos de 5.000 habitantes é onde van os aeroxeradores, hai casi 500.000 vivendas a menos de 2 kilómetros, con todos os perxuicios que xa vos podeis imaginar, ruido, as nosas casas perden valor, é dicir, o rural se despoba. Eu creo que é toda unha artimaña para que se acabe despoboando de verdade. As paisaxes que son de todos, é dicir, pois vivimos ali, pero os que non vivimos ali, aquí que non ten unha aldea ou vive ligado a unha aldea ou necesitas, temos a sorte de que sales 10 kilómetros e despejas a mente, pois eso nos queren acabar con eso, por eso non os podemos deixar. O que vos decía, as terras agrícolas, estos son os parques eólicos que están no Concello de Mesía e Frades, é dicir, Galicia está dentro dos 10 productores europeos de leite, e a provincia da Coruña, estes dos concellos son punteros, pois este é un macroparque que chamamos Ordes Curtis, fraccionado en 4, sobre terras onde están pastando as vacas. E xa o tema de turismo, pois que contar, é dicir, venden por un lado todo o que é turismo rural, e por outro lado se cargan todo isto. Concretamente, esta é unha foto dunha casa de turismo rural que conozco moi de cerca, que se van cun dos parques que saliu onte, o Santuario, a rodea, pois non sei quantos muiños é Santuario, aí xa me perdín, pero de 30, 40 muiños, é dicir, pois así queda todo. E nada, nós temos a campaña de promocionar a zona, empezamos co tema de promocionar para proteger, hai que dicir a verdade, pero tamén estamos descubrindo os tesouros que nos rodean, que non un parque natural é todo o que está a vista, sempre pensamos en lobos e osos, temos unha riqueza que é unha natureza que está a veces agachada, e o Monte do Gato é un bo exemplo deso, e que queremos poñer en valor para proteger isto como o resto de Galicia, é dicir, e que necesitamos que todo o mundo sea consciente. O que vos pido é informarvos boca a boca, porque estamos moi coartados, é dicir, non interesa que se sepa, teñen uns medios que están por encima de nós, e isto é un ataque brutal, eu creo que a todo o rural e ao galego en particular. Grazas a Aranza, dixo que era novata nesto, pero se puxo o día moi rápido, como vedes. Agora sí que vos presento a unha veterana e unha referente tamén neste movimento desde fai moitos anos. Non sei como fai, de onde saca o tempo, pero está en todas partes. Ana Varela, de Petón do Lobo. Vale, gracias. Ben, eu vou ir a un pouco grande, nós somos moi prácticas. Isto vemos que só hai unha maneira de parar toda esta invasión eólica que estamos a sufrir, e a maneira é presentar masivamente alegacións nas administracións, ante os órganos sustantivos
que tramitan estes expedientes, ter moi claro que a presentación de alegacións non só é durante o período de exposición pública, sino que as persoas interesadas poden continuar presentando alegacións aínda despois, ata o momento xusto da resolución. Nos fomentamos moita cidadanía activa, a xente ten que ser consciente que este é un traballo de todas, temos que empezar a movernos, hai que dirixirse aos registros administrativos, presentar alegacións, presentar calquer escrito do puño e letra dunha persoa vale como alegación e isto forma expediente administrativo. E ter os expedientes administrativos completos para nós é moi valioso a hora de ir ao contencioso administrativo. Somos moi conscientes de que isto só se para ou só se pode, por lo menos, ralentizar na vía judicial. Estamos enfocando todos os nosos esforzos ata eso. Temos agora mismo pois 8 contenciosos administrativos con 8 parques eólicos. Nalgúns deles compartimos, somos compañeiros de viaxe de ecologistas en Acción Galicia. De feito, tamén estamos aí, non? Na paralización dos parques eólicos Campelo e Bustelo, e o facemos con justiza gratuita e sin necesidade de ter que depositar aval ou fianza alguna para paralizar estes parques, precisamente porque somos entidades ambientais sin recursos, vale? Entón, aquí o que importa é formar os expedientes administrativos o máis completos posibles, por eso necesitamos que a xente exerza a cidadanía activa e que exprese diante da administración a súa opinión ante o proxecto eólico que ten máis próximo, non? Convidamos, por tanto, a que exercer esa cidadanía activa é un deber que temos tamén como cidadán e como cidadás. Temos que, de alguma maneira, ser conscientes, o que decía Salvador Giner, un sociólogo que fomentaba moita cidadanía activa, e é ser conscientes de que o primer deber da cidadanía é educar os seus gobernantes, educar aos nosos gobernantes, é o primer deber, e temos un deber de exercer a cidadanía activa, vale? E decirle hasta onde queremos chegar, hasta onde ten que chegar isto, que é o que queremos realmente. E iso se manifesta presentando os correspondentes escritos, as opinións, alegacións, ou chamadelle como que irades a través dos registros das administracións. E iso forma expediente administrativo. Nós temos unha página web onde imos colgando modelos de alegacións a todos os proxectos que van saindo. Algúns son mellores, algúns modelos están mellor, outros peor, pero están en formato Word, cada un podes modificar, adaptar as súas necesidades, vale? Tamén están en PDF, porque hai moita xente que os imprime, por un cabezado, firma ao final e xa directamente os presenta na administración. E a nos eso parece-nos unha maravilla. A participación, fomentar a participación. Aquí en todo este proceso estáse vulnerando o convenio de Aros. O convenio de Aros é un convenio que se firmou no 2004 e obriga a España, vincula directamente a partir de do 29 de marzo de 2005. Aséntase sobre 3 pilares: o acceso á información ambiental, o acceso á xustiza ambiental e o dereito da cidadanía a participar. E aquí estáse todo este proceso que estamos vendo, toda esta invasión eólica, vulnera o pilar da participación do convenio de Aros. Está todo asentado nunha base ilegal. Entón, por qué? Porque a participación da cidadanía ten que ser antes de que o proxecto abra un expediente na administración, ten que ser durante e ten que ser despois. Unha vez se executa o proxecto e a cidadanía ten dereito a facer o seguimento do grau de execución dese proxecto. E antes, o fundamental é que aquí non hai un antes. A cidadanía non participa antes. Non se deberá iniciar na administración ningún procedimento administrativo que non chegara xa consensuado ca cidadanía que vai afectar. E isto é o espírito de Aros. Isto é o espírito de Aros. E este espírito de Aros hai que facer ver tamén os magistrados do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, porque son xente como a nosa, xente que é moi suxestionable, como calquera de nós, polos medios de comunicación, polo que leen, polo que escoitan, e a veces hai que volver a facer a lectura da norma, non? Oye, a participación aquí, onde está? A participación ao principio xa do proxecto. Non debera tramitarse ningún proxecto que non chegara xa consensuado coa cidadanía afectada por parte das promotoras. Así evitaríamos todo este caos. Entón, nos agora,
sabedes que vai haber unha avalancha de autorizacións, isto é, dun momento a outro vai se producir. Entón, aquí eu que pediría organizarnos entre as distintas plataformas e asociacións. Non podemos chegar a todos os contenciosos, iso é unha realidade, non podemos ir a todas, a impugnar todas as autorizacións no contencioso administrativo e cumpriría facelo. Entón, aquí a cuestión é estar organizados. Como nos organizamos? Necesítase que hai, por exemplo, aquí hai un informe técnico que vai ser o noso instrumento que vayamos a utilizar para frear nin máis nin menos que a instalación de 800 megavatios. 800 megavatios que van a entrar na subestación do Paraño e que van a ir á estación de Beariz. E non é só as líneas de evacuación de 400 megavatios cada unha, eixe leste e eixe sur, que van a chegar a Beariz, sino tamén os 28 parques eólicos que van a evacuar. Entón, este proxecto técnico que financiou a xente a través... foi con financiación da xente, da cidadanía. Isto co IVA costou 1.007 euros. E isto, pero bueno, é para dar unha resposta a 28 parques eólicos e 2 líneas de evacuación. E isto é de todas. E isto é un instrumento que vamos a utilizar no contencioso para atacar eses 28, para atacar ese desastre que se aveciña sobre, además, unha zona de alto valor ecolóxico, porque estes 28 parques eólicos quedarían no medio da Serra do Candán, bordeando a Serra do Cando, e a ampliación proposta para ampliar a rede natura do Serra do Cando, as Brañas do Xestoso e a Serra do Sul, que tamén está proposta para ampliar a rede natura. Entón, hai que ser prácticos, hai que ir ao práctico, hai que ir pedindo xustiza gratuita para aquelas entidades que non teñan recursos. E además ten a ventaxa de que, bueno, cualquier fianza ou aval que exixan, pois xa o cubre a justicia gratuita, vale? Nós estamos aquí, ofrecémonos a axudar a cubrir as solicitudes de justicia gratuita, ofrecémonos tamén a informar ou dar unhas líneas xerais sobre como orientar os informes técnicos, porque moitas veces as persoas que fan os informes técnicos non saben exactamente como facelos. Vale, además hai que ter en conta unha outra cousa, que hai moito persoal técnico que traballa para as eólicas. Vale, tampouco é unha cousa fácil, non sobran, hai que buscalos e por encima suele ser xente que non ten moita experiencia e que hai que, de alguma forma, orientar, decirle moi claro as conclusións que queremos, tal é o noso objetivo para que o teñan claro, non? E personarse no contencioso administrativo. Tamén é moi importante provocar erros administrativos. Últimamente estamos convertindo nos fenómenos. E é moi importante, porque os funcionarios teñen, os empregados públicos, os pobres, non sei, a ver, supoño que estarán presionados tamén, que terán pouco tempo, entón, todo está, supoño que terán que traballar moito, que estarán moi agobiados. Entón, hai unha trampa que descubrimos e que nos está dando resultados fabulosos. Dame igual, isto é maravilloso. Isto pasounos con Paxareiras 2. Paxareiras 2, cando sale a autorización do parque, chámanos unha socia dali de Dumbría, e nos di, pero que mentirosos sodes, que non fixestes alegacións aquí ao proxecto eólico Paxareiras 2. E eu, sí, que fixemos, Bueno, chamou ao presidente, o presidente dixo, é cousa de Ana, chama a ela. Entón, dixen eu, pero de verdad que as fixemos, pois non estades no anexo 1 da autorización, da resolución que autoriza o parque, que todo logo non está. E claro, deime de conta porque non estaba, porque nós, cando facemos as alegacións, facémolas conjuntamente a liña de evacuación máis o parque. Entón, metemos no asunto metemos os dous expedientes, e iba sempre de primeiro o da liña de evacuación. Entón, que fixo o empregado público? Cando marcou no programa informático, puxo solo alegacións a LAT. Entón, claro, non fixemos alegacións ao parque, según eles, por eso non estábamos. Pero agora no contencioso administrativo resulta que hai unha asociación que fixo alegacións e non foron tidas en conta. E iso cal é o efecto automático? Declarar a nulidade automática, pero iso pasamos con máis.
con máis parques, estamos pasando con máis. Entón, a veces hai que ser un pouco pillos, non? Esta pillería para burlar as debilidades deles, porque as debilidades é que teñen moitísimo traballo e van a agilizar todo o máis que poden e ollo, porque a veces vedes os nosos asuntos, vedes que son alegacións a un montón de expedientes, non? Tamén é para demostrar outra cousa, e é que nós queremos que o xuíz, o sea, todo está encaminhado ao contencioso. É dicir, calquer cosa que facemos non está pensado para que esa administración, está xa de cara a un contencioso administrativo. E nós queremos tamén que os magistrados vexan que non é un expediente solo. Non? Aí non é un expediente solo. É que aí está tropezantos mil. Por iso vai alegacións a tal, a línea, vai alegacións ao parque, vai alegacións ao outro parque, ou al 21, ou al 22, a línea de evacuación, pero claro, é que resulta que ao 22 hai máis. Entón, vai a todos, porque están todos a 100 e pico metros, o moinho do outro parque próximo. E despois hai outra cousa que hai que apostar moito por ela, que é, e xa remato, vamos a ver, era o que dicía Aranza, hai moitísimos parques eólicos con red natura moi próxima, a reserva da biosfera. Que é o que falla aquí? Cando vexades que algo non é normal, fixo que é ilegal. Buscade a maneira de que sexa. Porque hai que ler ben a lei e fixo que é ilegal. Donde está o índice de conectividade ecolóxica deses proxectos? Eles din, aquí garántese a conectividade ecolóxica porque resulta que o moinho máis próximo á rede natura está a 50 metros ou está a 200 metros. Pero que a mí non me calculastes o índice de conectividade ecolóxica. E para calcular o índice de conectividade ecolóxica, primeiro tedes que calcular o índice de fragmentación. Este proxecto se fai, este informe técnico se fai. Este informe técnico fai este outro informe técnico, que, por certo, este informe técnico foi financiado pola plataforma Campelo Bustelo Toural, que ten aquí algunhas representantes, e o informe técnico ALAC Campelo Mesón. Si o fai tamén os informes técnicos que financian Ecoloxistas en Acción Galiza. E que, por certo, foron utilizados todos para paralizar os proxectos eólicos Campelo e Bustelo. Que non diga a Grenalia que non hai informes técnicos, porque tuvo a mansalva. Tuvo informes pola nosa parte a mansalva. E aquí estamos, aquí está o noso, o de Petón do Lobo, aquí está o de, o de Petón do Lobo, pero que financiou a plataforma Campelo Bustelo Toural. E está aquí este outro que foi financiado cunha campaña de recaudación de fondos a través das redes sociales. E este outro, a Xeria da Corona, que nos ten que utilizar, servir para 28 parques eólicos e 2 LATs, que foi financiado tamén gracias á aportación da xente e que saibades todo que é un informe de todas, vale? Non é só témolo nós aquí, pero é de toda a xente que o financiou. Entón, por favor, a ver, está aquí algunha persoa de Ordes. Axuda, por favor, a algunha persoa de Cerceda. Temos que parar o complexo eólico de Cerceda, temos que parar o complexo eólico Ordes Curtis e sabemos como facelo, témolo que facer. E además traballar moitos medios de comunicación, porque os magistrados son persoas moi vulnerables desde o punto de vista dos medios de comunicación, no sentido de, vamos a ver, eles van para onde vai o vento. Se a corriente agora vai para un lado, eles tamén van. Entón, son persoas que, como calquera de nós, que se deixan manipular, non é que se deixen manipular, pero acabamos todos manipulados de alguma maneira. E eles igual. Vale, entón hai que facerlle cambiar o chip a través de os periódicos, igual que nós, entón hai que facer cambiar o chip. Temos 3 campañas de crowdfunding, de recaudación de fondos para financiar non un informe técnico para un parque, sino para financiar un informe como este, é dicir, un informe que o que fai é calcular o índice de fragmentación dos ecosistemas, o índice de conectividade ecolóxica e pon de manifesto que con eso non se garante a necesaria coherencia da rede natura, porque aquí non hai reserva da biosfera, en algún caso destes que mencionáis si sería a reserva da biosfera. Entón, pódese facer, pódese parar. E necesitamos estar todos os máis posibles nese contencioso administrativo que vai a ter lugar. Vale, se poden ir 3 ou 4 entidades que non vai a unha sola, porque iso tamén influe. Entón, hai 3 campañas de recaudación de fondos, por favor, difundide, e nada, un eurinho de vez en cando para a campaña, vale? A ver se facemos os... E moitas gracias.
Moitas gracias, Ana, por explicarnos a colaboración público-privada. Desgraciadamente, a Xunta, despois de casi 2 décadas sin incluir ningún humedal no catálogo, ninguna turbeira, de non ampliar a rede Natura, ao final, desgraciadamente, con crowdfunding e con iniciativas así, estáse facendo por todo o país inventarios de recursos que precisamente son fundamentais para a retención do CO2 que din querer evitar as emisións cos parques eólicos que están destruindo, non? Bueno, pois moitas gracias, Ana. Doulle paso a Neri, a presidenta de Ecoloxistas en Acción, que tamén é outra veterana, se mo permites, que nos conocemos de fai tempo. Tes, pois eso, 10-15 minutos que as túas compañeras deixaron un pouco tempo. Bom día. Non necesitaba moito tempo porque despois de escoitalas as dúas creo que casi todo o importante xa está dito. Non son a presidenta de Ecoloxistas en Acción, solo de ecoloxistas da Asociación Ecoloxistas en Acción Galiza. Que Ecoloxistas en Acción ten un ámbito confederal e, bueno, esta é unha... Ecoloxistas en Acción, ao mellor non o sabedes, pero no resto de España leva como 20, creo que vai cumplir agora o 20 ou 25 aniversario, pero curiosamente de toda a península só en Galicia non existía hasta fai uns 2 anos. E bueno, intentamos, eu creo que os colectivos así que teñen un ámbito casi estatal e que incluso pertenecen ao G5, que é un grupo de 5 grandes asociacións que moitas veces influyen, teñen capacidade de influir porque teñen reunións cada ministra do Medio Ambiente periódicas, están organizados en áreas temáticas, influyen bastante. Debe de ser apoiar as plataformas locales todo o que poden, porque son as que realmente fan o traballo do día a día, as que conocen e sufren as consecuencias. Entonces, eu, polo menos, son da opinión de que a nosa función principal é eso, o apoio no que poidamos. Que podemos apoiar nos informes porque esos, ainda que teñamos gestión gratuita, hai que pagalos e son necesarios para que logo personas como Ana Varela podan defendelo ben e paralo, como parou Ilivio xa e como parou moitos outros. Pois, eso que fai falta. Entón, aí, convidar a que a xente se organice, a xente confíe tamén nas plataformas xa organizadas e que teñen ao mellor certos medios para difusión ou para poder pagar estes informes, porque, claro, é máis rápido que estar xuntando os cartos entre todos, e que eu creo que os activistas con dedicar tempo xa fan bastante. Eu conto-vos que eu empecé a enterarme destes temas primeiro por Parque de Mouriños, que, bueno, que chegou cando ainda non existía Ecoloxistas en Acción Galicia, eu estaba en ECO, e fun a velo, e me quedei sorprendida, e fixen todo o posible, fixemos alegacións, eu creo que bastante ben, e creo que conseguimos rebaixalo un pouco, pero me quedei ca sensación de que era increíble que nun sitio como ese, que está como un dos miradores principales de Galicia, na estrategia do paisaxe, non se houbera podido parar, porque Antón tamén estuvo, e coñece ben, era un sitio que non te podías imaginar. Eu matriculei no grado de paisaxe en Lugo, porque, bueno, son fotógrafo, traballei de fotógrafo 20 anos no centro de Lugo, tuve que xubilarme por enfermedade, entón, bueno, agora traballo moito máis que antes, só que antes me pagaban por facer fotos e agora fago fotos e pago eu por traballar. Entón, bueno, ese é o cambio, pero bueno, sarna con gusto non pica, eu creo que teño 4 fillos, 2 netos, e que estou facendo algo bom para a sociedade, e que a estas alturas de vida o que me importa xa é aproveitar o tempo para deixar feito que me parezca máis útil para a sociedade en xeral. Entón, eso preparou un pouco, non? Como fotógrafo, puiden facer incluso nun workshop de Juana de Vega que fixemos no Couto, estar no Monte Blanco, e ver o que estaba pasando en Cabanas, facer incluso unhas simulacións e difundilas donde se veía o efecto que iban ter, e pensei que iso iba a axudar a paralo, incluso fixen a exposición do meu grupo nesa liña, porque iso queda para a Xunta, estaban ali, estuvo a conselleira, estaba recién chamada, e o alcalde de Cabana, e o de...
bueno, os da zona, uns eran dun lado, outros do outro, non me podo acordar de todo exactamente, e pensaba en cousas como esas, como eu os vea con esa claridade, claro, supoño que como son fotógrafo, o que se cabe un paisaxe como ese, que está para todos, que é donde podemos estar todos en igualdade. Aí non hai que alguén pague ou non pague por poder entrar nun sitio, tal, non, é que a paisaxe está ali, é un patrimonio natural que nos vale a todos, que o poden ver os que viven ali, os que o visitamos, ten un valor tremendo. Eu, no grado, estudei unha asignatura que se chama Economía da Paisaxe, e podes valorar o que significa a perda desa paisaxe, e non vos imaginades o que é, porque é para as xeracións vindeiras, e que o daño non é, pois, ahora, fíjate como nos cambia a vida xa, pero é que queda para todos os demais. Entón, eu aí puxo moito esforzo, claro, supoño que a miña visión de fotógrafo e de notar esos cambios pois axudaba, e non valeu de nada, eso quedaba na xunta, eu pensei que esas cousas elas iban a ter en conta, e logo estaba a estrategia da paisaxe, donde o grado de paisaxe que se puxo, que se fai entre a Politécnica de Lugo e a Arquitectura da Coruña era parte. A mí chocoume porque o primeiro día que me presentaron, que son da primeira promoción, bueno, só que feito 4 asignaturas, teño que aclarar isto, dixeron que era un empeño de Feijóo. Que raro, como lle pode interesar esta Feijóo? Pois eu creo que se pretendía sacar de aí uns tontos útiles, deume, para que se aprobara. E de feito, na clase hai matriculados moitos empleados das grandes firmas instaladoras. Eu quedei sorprendida, seguirles o tiro pola culata, por lo menos coa primeira promoción, porque non iban por aí as cousas, pero tampouco se sacou todo o partido, porque eso de poder valorar a paisaxe é algo que tiña que estar nas administracións, de poder levarle a un concello, mira, sí, podes aprobar isto, pero fíjate a perda que supón. Eso era algo, para mí, un instrumento validísimo. Pero, bueno, non se desarrolla hasta ese punto, de decir, collemos un caso concreto, que era o que a mí me gustaría que se fixera na universidade, que levaran todo ao práctico, e que a xente pudera entender o daño que se facía, pero poder ter capacidade para transmitilo ás institucións para que non puxeran, vamos a cobrar 70.000 euros, vale, de acordo, pero vamos a perder. Eu tamén teño formación en contabilidade, son técnico especialista administrativo. Eu aquí vexo un hotel donde ventaxas son pouquísimas. Uns poucos de cartos para algúns concellos e para unhas cuantas personas, que a veces ni siquiera son as que viven ali. Pero logo un montón de perjuicios para toda a sociedade, pola perda de paisaxe, para toda a sociedade pola perda de biodiversidade, porque hai que ter en conta que está demostrado e hai informes e se sabe que son escasos, porque aunque hai empresas para seguilo, por exemplo, cárganse a día de hoxe 600.000 morcegos. Eso é algo gravísimo. Eso afecta hai xente aquí que sabe moito máis que eu do tema, a agricultura moitísimo. Moitas das especies en peligro de extinción non se poden, non é nin porque toquen, xa con que pase cerca xa é suficiente. O mismo cas aves, aves protegidas, águias que quedan destrozadas, o sea, porque además ten un efecto succión. Eso que quere decir? Que pasa unha bandada e ainda que se queda a lonxar non pode. Entonces, sí que temos que o problema do clima e da temperatura, pero tamén temos o da perda de biodiversidade. As especies que se están perdendo cada ano son increíbles, tanto en insectos, como en morcegos, como en aves. E teñen que existir, porque todos teñen unha razón de ser. Entonces, claro, aquí, para vestir un santo, desvestimos outro. Pero, claro, hai que valorar cal é o santo principal. Se vamos a perder as carballeiras polas liñas porque lles estorban. Se unha empresa, se ten unha carballeira ou unha plantación, chega a un nivel e as propias empresas dentro da poligonal, os Millores, poden dicir a un paisano que ten que cortala porque xa non lles dá máis contas. Entón, claro, ter un patrimonio que mantimos en Galicia probablemente polo minifundio tan rico que xa é moi difícil ir a unha comunidade que teña as paisaxes que temos nós, as fragas que temos nós, e deixar que se perda, deixar que se expolie. O sea, por qué? Por unos míseros euros
que logo se van a gastar en que veña ao mellor, eu que sei, unha gran orquesta ou calquer cousa, ou hormigonar non sei que. Home, eu creo que ca formación que vamos tendo, isto xa tiña que estar superado. E, por suposto, que hai que educar aos políticos, porque isto está claro que non elegimos moi ben. Porque se tuviéramos políticos moi íntegros e que pensaran no interés xeral, esta discusión xa non tería lugar, porque cando se chegara un proxecto deste tipo dirían, que vamos a perder? Estas fragas, todo isto por nada, por esta miseria de eso nada, esta unha riqueza moito maior. Entón, que hai que facer? O que elas decían, organizarse. Está claro que somos moito máis, que somos os que o vamos a sufrir. Se a administración e as empresas están unidas, generalmente, que eso se ve, eu vi no Iribio, Antón viu no Iribio, bueno, xa hai alguna vez que fomos a algún concello que xa tiñamos ali casi, non nos detuveron, pero pouco faltou. Era un proxecto en rede natural, con protección para a área real e para o oso pardo, imaginade. Eu decía que era tan grave poñer eso no Iribio como poñer encima da muralla de Lugo, porque eu non sei por que un patrimonio natural non se vai poñer en valor como outro de outro tipo, cando ao mellor aporta moito máis á sociedade. Entón, vese que cando le convén, tapan os ollos, como vos. Bueno, que temos que organizarnos, non queda outra. Non vale decir, pois non hai nada que facer, porque, se non é dunha maneira de outra, como oíamos no Iribio, é que non hai nada que facer porque, polo menos, intentar aproveitar ao máximo. Non, claro que hai que facer. No 2019, o escrito de Ana Varela parouse o Iribio, e desde entonces está parado. Quedaron ali os pimentos e tal, e hai que resolver que o saquen, pois sí, pero parouse. Eso que nos enteramos en junio dese ano, pero daquela que pasaba, era un solo parque, e 60 colectivos ou máis loitando unidos detrás. Ahora que son 300, e somos os mismos colectivos, mas unhas poucas plataformas, ou bastantes, que a verdade a xente de non saber o que era unha alegación, pasou a fomentar e pagar do seu bolsillo impresións. Nós temos socias de alguna zona, da Costa da Morte concretamente, que se gastaron 500 euros do seu bolsillo en facer impresións. E que hai, accións admirables por parte da cidadanía. Por iso tamén hai que colaborar cando, desde logo, ecoloxistas, sempre que pode, intenta pagalos. Por lo menos moitos grupos, está aquí Roberto Vilela de Coruña Sur, está en a campaña de humedais, que iso é fundamental, onde está ele ao fronte. El ocúpase das imaxes e tal, e a Ana Varela dos escritos para poder inscribilas. Eso é fundamental, porque unha vez que estén inscritas é outra ferramenta que vai axudar moito a poñer en valor esas proteccións e poñer máis difícil para que os aproben. O sea, isto é moi complexo, porque é como que un grau non fai graneiro e axuda ao compañeiro. O sea, se a xente se une e se organiza e protesta e fai alegacións como fixeron na Groba, que en Sos Groba conseguiron facer 100.000 alegacións, saliu así no titular. Cando se fan 100.000 alegacións, a ver que político se atreve a decirles que non. Eu creo que ningún. Se hai algún que quere ser votado, vai ser difícil. Eu estuve nunha reunión a nivel nacional por ser da área de enerxía do mercado de valores, que é algo que dependía de industria, que nos preguntaban a xente de ecoloxistas por que creíamos que se opoñían os concellos. A resposta miña é porque a xente vota e non tiña licencia social. Entón, cando a xente se organizaba, pois a xente tiña poder. Entón, claro, era cando os concellos dicían, non. Pero claro, non o dicen antes, non o dicen cando teñen que dicir ao principio, que ao principio de todo, cando se enteran. Aí cando se para min foran honestísimos e válidos, terían que dicir, veciños, acaba de chegar isto, que credes que debemos facer? Esas serían as formas, pero esa parte saltase. Entón, non lo poñen moi difícil porque nos enteramos tarde e somos máis débiles, porque evidentemente aí pasta non falta. Entre a administración e as grandes empresas estamos vendo que a loita é moi desigual en canto a recursos, pero tamén eles saben que é moi desigual en canto a número, porque nós multiplicamos por moito o que son eles. Entón, nós temos que ir tamén aos nosos intereses. Aí os intereses son para unhas cuantas grandes empresas.
efectivamente é para exportar, non é para que saia máis barato, porque ademais se vai a ir a venderse pola lei de oferta e a demanda, mentre haya demanda os precios suben, se para fora pouco importa que produzamos o que sea, se ten demanda non vai baixar o precio, ao contrario, estando moi poucas maus é moi fácil subilo. A estas empresas non lles importa se lles interesa vaciar un encoro, xa dan a notarse, se fai falta deixar a unha xente sin auga, desperdiciar toda a auga do mundo, non importa. Se aumentan os beneficios, xa está, xubimos. Hai persoas aí nesas empresas que ganan, non me acordo, como miles de euros a hora. Entonces, estamos vendo que a estas alturas da película, como vamos querer regalarles a estas personas máis nicho de mercado? Xa teñen abondo, xa seguramente eso tería que desprivatizarse. Eso vai ser moi difícil. Pois polo menos non darlles máis. E a orde, decía nunha conferencia que houve, que durou todo o día, que me gustou moito, porque estaban todos os actores, desde a ministra, os de Rede Eléctrica, os das administracións que organizou SEO, BDI e o CSIC. Os científicos dixeron o cambio é necesario, pero vai mal a orde. Non podemos empezar por isto macro. Todo macro, en principio, casi en general, podemos pensar que é malo. Entón, por que vamos a empezar polo que ten tantos efectos cando están os tellados sin utilizar? Cando as naves nos polígonos industriales non se poñen un pequeno eólico, como fai no vento, por exemplo, que non está conectado entre unhas placas nos tellados e máis un pequeno eólico, xa está. Na Terra Xa eu visitei algunha explotación ganadera con 100 vacas que tamén con un pequeno eólico e unhas placas resolveu uns acumuladores. Entón, é que hai opcións que hai que coller primeiro, porque a xente despois deixa de pagar luz. Entón, non será moito mellor todas as subvencións exixir que vayan para aí? Non será moito mellor, porque por repotenciar tamén está subvencionado, que Ecoloxistas en Acción alegou a eso, pero é que encima vamos a pagar nos porque nos saquen, porque nos exponen, que é o máis triste tamén desta historia. Entón, eu invito a reflexión, primeiro. Logo, formación, formación, información. Unión, coordinación e loita, porque non se consigo que non se loita. O Iridio parouse, é un exemplo que hai aí. Agora estes parques están parados, todos estamos na mesma liña, pois o mismo, seguir, organizarnos e non mirar para o outro lado e dar todo por perdido, porque perder ou ganar depende de nós. Ben, fanme xestos que vamos apurados de tempo, pero podo abrir o paso para un par de preguntiñas, non? Portavoz, sí. Pois son un par de preguntiñas, supoño que haberá máis, pero... Sí, bueno, antes de nada decir que o feito de que isto sexa para exportar, a enerxía sexa para exportar, ratifícanos na condición de que Galicia é unha colonia de España. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, queríamos preguntar, quero louvar a vosa valentía, non? Porque sodes auténticas heroínas que estades loitando, que estades enfrontándovos a xente moi poderosa e a xente mafiosa. O sea, xente mafiosa. Entón, nese sentido, quero vos facer unha pregunta que, perdoades se é comprometida, e se nese caso non a contestedes, e é se en algún momento sufristes coacción, directa ou indirecta, ameazas ou cousas por estilo. Eu vou te contar o que me pasou hoxe por la mañá. Eu esta charla preparada unha charla no Círculo de Artesáns de Coruña, pero cousas moi lixeiras, que nada importante. E me chamou alguén para pedirme para se lle deixar alguén que eu non conocía, porque, bueno, neste o que pasa, son grupos moi grandes, alguén con dos grupos grandes
profesionales que hai, me pediu a charla. Hoxe pola mañá costoume Dios e axuda a conseguila, é dicir, esa sensación de que te hagan en cousas. Por exemplo, no ordenador sí que noto cousas raras, tamén é certo que estamos a veces un pouco sugestionados, pero cousas dese tipo, sin máis historia. Que te están Que te están incordiando. Onte me salía no LinkedIn que era unha persona de moitísimo éxito. A mí me dá risa, porque eso é unha autónoma que nunca cambiei nada, me dedica a tal. Entón ves que está xente controlando quen eres e a que te dedicas e que faz, pero nada máis de eso. Unha pregunta máis? Sí, eu quería máis que preguntar e facer unha reflexión tamén de o porque vos parece que atopan as zonas máis comprometidas, tanto ecolóxicamente, paisaxísticamente, como, vamos a ver, o sea, as zonas de conectividade con zonas cepas ou cepas por si mesmas, ou zonas de conectividade con zonas que van a ser rede natura ou que xa son rede natura, e que parece que van mesmo sitios axeitados, o sea, hai 50.000 sitios en onde poderían poner eso, pero non o fan, van mesmo ali. Despois hai outra cuestión que decías tú, Ana, me parece que te chamas, dos medios de comunicación, pero que pasa que os medios de comunicación nos van a calar completamente, ese é o problema. O problema de sair aí é que non vas a ir, porque podes presentar, a non ser que presentes unha manchea de alegacións, entón sí que xa é imposible, entón pode ser, pero se non, que tal. Despois falabas ti tamén do tema de facer simulacións. Eu recordo que fai moitos anos se quería facer, que mirade que xa esa cuestión era moi grosa, facer un parque diante da praia das catedrais. Hai moitos anos desto. E se fixeron a simulación tanto en tarxetas como en documentais, como non sei que, como non sei canto, que tivo moitísima repercusión, incluso fora de Galiza, moitísima, e eu creo que eso foi o que lle dixo, oi, tate, de onde sacamos isto, porque vamos a fastidiar esta praia, que nos trae un montón de xente aquí, e que todo eso. Entón, eso sí que é unha cuestión que parece que non, pero dá bastante resultado, e non é unha cuestión cara, e é unha cuestión que, bueno, se pode ir por aí mirando este tema. E despois eso que é increíble que vexan que hai pasos de aves importantes ou que se pode haber unha extinción de un tipo de aves que está xa en perigo de extinción e que pode haber todo eso e que non lle preocupa. Eu recordo tamén que o que decías ti de ser un pouco pícaro, eles sí tamén son moi pícaros, porque recollen incluso incluso estudos de impacto ambiental, como nos pasou cando foi o do encoro de Caldas de Reis, que era un estudo de impacto ambiental feito nun lugar do Estado que non tiña nada que ver, e hasta que non vimos ali que había non sei que era, un tipo de animal que para nada hai na Galiza, dixemos, pero isto si non hai aquí, porque isto, e fomos mirando, e era un estudo de impacto ambiental da la de Extremadura, ou non sei de onde. O sea, que vamos, que son moi picados porque o que queren é adiantar tema e tira para adiante. A ver, eles andan a buscar beneficios, maximizar beneficios, entón, primeiro, en Galicia, a normativa está toda adaptada para darlles facilidades, hai leis de tramitación express, leis que fala de proxectos prioritarios, entón, primeiro, tes a normativa toda adaptada. En segundo lugar, tes os recursos, porque tes o aire e tes a auga. Estes días estábamos traballando co proxecto da central hidroeléctrica de bombeo do río Tambre e a propia empresa promotora xa che di, vamos a ubicar a central, pois vamos a empezar coa central de bombeo, pero que o noso objetivo é facer a planta de hidróxeno. Temos que facer a planta de hidróxeno necesariamente. E entón sigues lendo e dis, e por que necesariamente? Porque que no momento en que metamos entre os parques que temos da zona de Outes e a Baña, que veñen 10 parques da mesma promotora que fai a central, mas outros 3 de outras compañías que teñen asignado o clúster, os convenios do clúster empresarial, van a aportar o modelo Usame preto de 700 megavatios. Entón, eles o que din é, vamos a meter no mercado de repente tanto megavatio que os precios é o que se vai o que eles chaman canibalización enerxética. É dicir, non
O sea, os costes de produción non van a ter ningún beneficio e si teñen que soportar os costes de produción. Entón, eles din, non podemos permitirnos que baixe o precio da enerxía. Entón, si apostamos pola planta de hidróxeno, rapidamente, como esa planta vai a consumir tanta enerxía, tanta, pois rapidamente se vai encarecer a enerxía, van subir os precios da luz. E ademais aquí temos a inmensa sorte de ter o río Tambre, e xusto a balsa superior da central está no medio non de dous regos. Ollo, non é un rego, ollo porque aquí teñen picaresca. A ver, podemos falar dun cauce se ese cauce non ten afluentes, pero desde o momento mismo que ese cauce ten afluentes estamos falando dun val fluvial. Entón esta xente mete a balsa superior da central no medio de dous vales fluviais. Porque a auga non chega, que nadie se engane. É igual que a central hidroeléctrica das Pontes e de Meirama. E é que se pan no medio, a balsa de Meirama quedará en riba de cauces fluviais, que nadie se engane. Eles necesitan auga. E o proceso de produción de hidróxeno necesita moitísima auga, moitísima. Eles mesmos o din, é que para producir unha tonelada de hidróxeno necesitamos 20 toneladas de auga, incluídas as perdas, porque no proceso de electrólisis hai que separar o H2O, hai que separar o H do O, o oxígeno devolvese, pero co hidróxeno necesitamos sacalo da auga e iso é moita auga, e aquí en Galicia hai moita auga, e o río Tambre leva moita auga, e o lago das Pontes non hai ningún problema, que se necesitamos desviar o Eume para enchelo, pois non hai ningún problema, pero é que ainda estamos con ecologistas en acción no contencioso para que Endesa non saia libre da sanción por haber contaminado o Eume. Entón, esta xente hai que parala. E esta xente entre todos parámola. Porque hai que empezar a decir as cousas. E non quedar... E despois hai outra cousa. Cal é o tercer factor? A pasividade. O pasividade da cidadanía. É mellor quedar vendo unha comedia de Netflix un domingo que ir xuntarse para tal. Non. E esa pasividade de onde ven? Ven de que da emigración, a práctica do desarraigo, a práctica do desarraigo do rural. O rural é malo, esa imaxe... Ben, ese desarraigo derivase en desinterés por estas cuestións. A cidadanía vive de espaldas aos montes, vive de espaldas aos ríos, ahora eles poñense de espaldas o sea, poñense, non é que se poñan de frente ao monte, se poñen riba do monte, pero nós vivimos de espaldas ao monte, vivimos de espaldas aos ríos, e hai que empezar a recuperar eso. Por eso nós tamén traballamos moito o concepto da paisaxe. Neste informe facemos referencia ás paisaxes, as láminas de Castelao, láminas de Castelao que lle dedicou ao Alto do Paraño. O Alto do Paraño. O Avelino, a ver, xente non hai aquí xente de Terra de Montes. O gaiteiro de Soutelo, que lle cantaba, escribía poesía, cantaba o Candán. O Candán, o Montenegro, é dicir, hai moitas paisaxes, e son paisaxes culturais. Hai que empezar o tema dos parques estes que van a meter agora na Serra do Larouco, coa raia ao lado, as paisaxes arraianas. Mira que non tenemos na literatura e además de xente grande e importante que falou da raia. E hai que empezar a poñer en valor todo iso. E hai que empezar a recuperar o apego, o arraigo. E hai que traballar todo iso. E iso como se traballa? Mirando as paisaxes, como decía Nelly. Mirando as paisaxes, mirando a toponimia, mirando a microtoponimia. E recuperar todo iso. E basta xa, esta xente, se non queremos, non o fan e punto. E hai que... Imos acabar en alto. Damos paso á seguinte mesa. Moitas grazas ás tres pola interesante exposición.